La edad no ha supuesto problema alguno para ellos, a pesar de que han superado los 60. Siguen teniendo unas ganas enormes de aprender y hoy la informática no se les resiste. Vivimos nun momento da sociedade nos obriga a saber cousas novas. Eu penso ademais que a vida é un continuo aprendizaxe, toda ela, non? Desde que se nace hasta que se morre. Un aprendizaxe que ademais de ser útil para que o recibe, tamén é necesario para que se transmita no futuro, non? Son los alumnos del curso de achegamento dos maiores ás novas tecnoloxías. Lo organiza el Concello e para él cuenta con la colaboración de Aspanas. Do que se trata, sobre todo, é de encontrar fórmulas que permitan a distracción, a ocupación, cando xa non hai que ir todos os días ao traballo, pero que é moi importante que existan outras actividades que nos fagan sentirnos perfectamente útiles, e creo que ese é o máis importante, non?